A empanada en Galicia non só é comida, é un arte. Acompáñame nestas series das empanadas máis icónicas de Galicia. Capítulo 4. Empanada de millo de Samburiñas. En realidad son volandeiras, pero a diferencia deixámola para outro vídeo. Empezamos escaldando a fariña de millo con ajo fervendo. Mezclamos ben ata obter unha bola e reservamos ata que enfríe. Facemos a sarajallada. Picamos pemento e cebola en xuliana fina. Pochamos nunha pota con abundante aceite e un chisco de sal. Nunha sartén salteamos a lume forte as samburiñas, solo para marcalas. Desglasamos o fondo da sartén con viño blanco e añadimos o líquido ao sofrito. Por outra parte colamos o líquido que soltaron as volandeiras e añadímolo a un vaso coa agua e a levadura disolta. Volvemos ca masa e mezclamos a fariña de trigo coa de millo, sal e o líquido máxico. Estrujamos ben e imos obter unha masa bastante pegañenta, así que non vos asustedes. Mollamos os dedos, damos desta forma e deixamos fermentar aproximadamente unha hora. Cando teñamos o sofrito con esta textura, colámolo e reservamos o aceite. Coa masa xa fermentada e dobrada de volumen, aceitamos unha placa de forno. Abundantemente. Mollamos os dedos e imos poñendo pegotes de masa na base. Ca axuda dunha rasqueta, como se foses o mellor albañil da túa casa, igualamos ben a base e poñémoslle a sarajallada por riba. Poñedelle abundante. Os vosos invitados agradecerán. Coa parte da riba da empanada facemos o mesmo. Coas mans humedecidas imos poñendo pegotes por riba e volvémola a igualar ca rasqueta. A masa desta empanada é bastante quebradiza. Por eso vamos a cortala antes de fornear. Cando a teñamos en cachos medianamente iguales, volvemos a pintala co aceite do sofrito. E nada máis, mandámosla ao forno a uns 180 grados, uns 35 ou 40 minutos. E dígovos que esta empanada non pode entender como non é patrimonio da humanidade, ou polo menos patrimonio da felicidade, porque está tan increíblemente boa que tampouco cho pode explicar con palabras. Empanada, gloriosa e de campeonato.